Boas, pois aquí estamos en Fitur presentando a Festa do Marisco do Grove, a promoción do Grove dentro do proxecto da Diputación de Pontevedra de presentar a provincia de Pontevedra como un destino de experiencias este ano moi vinculado á gastronomía e, por tanto, o Grove non podía falar se falamos de gastronomía, se falamos de marisco e se falamos do mellor produto do mundo. O produto das nosas rías, o traballo dos nosos mariñeiros, das nosas mariscadoras, bandeiros e os profesionales da restauración que nos identifican como o paraíso de marisco. Por iso, hoxe estamos aquí dentro dese proxecto. Así pois, o Grove tamén está en Fitur, dentro de Pontevedra, dentro destas experiencias da Festa do Marisco e todo o mellor do noso. Os hosteleiros e o sector do mundo do mar que son os que nos soportan e os que hoxe quero agradecerlle que fan posible que o Grove sexa unha referencia. Escanea, descubrí tu regalo, vale.